O Concello de Pontevedra terá orzamentos para este ano 2025. Despois de 2 meses de negociación, BNG e Partido Socialista conseguiron achegar posturas para dar forma a unhas contas que acadan os 98,6 millóns de euros. Que tal, saúdos? O acordo entre nacionalistas e socialistas supera os 4 millóns repartidos nunha trintena de actuacións. De contado, imos cos detalles. Antes, outras novas. Tranquilidade no seo do Goberno de Outes tras a decisión do concelleiro socialista Antonio Camaño de abrir un período de reflexión para decidir o seu futuro. Dende o Concello negan a existencia de desavinzas, máis aló das discrepancias normais derivadas da xestión diaria e confían na continuidade do tripartito. A criminalidade descendeu lixeiramente na provincia de Pontevedra no ano 2024. No ámbito da Garda Civil, os delitos descenderon case un 2%, con 265 menos. Deuse un incremento importante da ciberdelincuencia, con 280 delitos máis, e tamén medraron os delitos de agresión sexual sen penetración. Recollen preto de 2.700 sinaturas para a cobertura íntegra das prazas de médico no Centro de Saúde da Guiño. Os veciños entregaban esta mañá no rexistro do Concello as firmas recollidas durante as últimas semanas que lle foron remitidas á Xunta. Na concentración de hoxe tamén participaron representantes do equipo de goberno, comezando polo alcalde de Ribeira. Barro goza xa do seu renovado pabillón. Na instalación deportiva acaban de mudar a cuberta, un proxecto que contou cun orzamento duns 150.000 euros, dos que 38.000 foron a chegada da Deputación e 60.000 do Fondo de Cooperación Local da Xunta. Nestes momentos, nese pabillón, están a instalar máis de 130 paneis solares. Os gañadores do concurso austríaco Golden No actuarán en febreiro en Santiago grazas ao Concello de Valga e ao Centro Superior de Música. Vai ser no mes de febreiro e toda a veciñanza do municipio poderá asistir como público de balde. Este concurso é todo un fenómeno televisivo en Austria e adoitan facer galas en distintas partes do mundo, pero esta vai ser a primeira vez que a fagan en España. Vai ser aquí, en Santiago. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Fumata branca en Pontevedra, o Concello terá orzamentos para este ano 2025. Despois de 2 meses de negociación, BNG e Partido Socialista conseguiron achegar posturas para dar forma a unhas contas que acadan os 98,6 millóns de euros. O acordo entre nacionalistas e socialistas ascende os 4,1 millóns repartidos nunha trintena de actuacións. Tras 2 meses de conversas, BNG e PSDG acadaron o acordo que permite ao Concello de Pontevedra ter orzamentos para este 2025. A intención é levalos a pleno na primeira quincena do mes de febreiro. Agradecer o talante, a disposición e o compromiso do Grupo Municipal do Partido Socialista para aprobar este orzamento, así como as súas achegas e aportacións á hora de mellorar o orzamento de Pontevedra, non? O orzamento total supera os 98,6 millóns de euros, o máis elevado da historia da cidade. Desta contía, 4,1 millóns corresponden a unha trintena de actuacións que se incluíron nas contas no marco deste acordo. Nin sería o orzamento que faría o Partido Socialista en solitario, nin o que faría o BNG en solitario, non? Pero eso non é unha debilidade, lonxe diso, eso é unha tremenda fortaleza. Este é un orzamento que xurde do mellor que pode haber en política, que é o consenso, é o diálogo e é a capacidade de poñerse de acordo por riba de enfrentamentos permanentes en beneficio dunha cidade e en beneficio dos seus veciños e veciñas, non? Entre as medidas acordadas están a recuperación das ribeiras dos ríos Lérez, Verduxo e Gafos, o Parque de Valdecorvos, a realización dun estudo para ampliar o solo industrial na cidade, contratar máis persoal para o Servizo de Benestar Social ou máis cartos para o rural, para a conservación dos colexios e para as subvencións aos clubes deportivos. Chegamos a acordo con nosos socios preferentes de goberno, históricamente, en 25 anos esta cidade avanzou, foi porque tuvemos os gobernos ou porque tuvemos un apoio na alcaldía
do Partido Socialista estuvera no goberno ou non, senón non poderíamos chegar onde chegamos agora. O traslado da feira ambulante a Alameda ou a reapertura de Raíña Vitoria eran dúas cuestións que dificultaran até de agora o diálogo entre as dúas formacións. Sobre o primeiro tema, o goberno ten o compromiso de tramitar a futura ordenanza da venda ambulante. En canto ao segundo, o acordo recolle a realización dun estudo de mobilidade na zona de San Roque. Cando unha acorda é cando hai diferencias, e neste caso as hai, e son públicas, son notorias, e o valente é recoñecelas e, a pesar desas diferencias, poder traballar en puntos de entendemento, non? Onde non había ningún acordo e onde non había ningunha ponte tendida entre os dous grupos políticos para traballar nestes asuntos, hoxe temos un estudo de mobilidade e de mellora. As cousas, os dous partidos deixaron claro que non está sobre a mesa a formación dun goberno de coalición. Tamén que este acordo non supón un cheque en branco para o resto do mandato. Veámoslo tamén agora en titulares. Tranquilidade no seo do goberno de Outes tras a decisión do concelleiro socialista Antonio Caamaño de abrir un período de reflexión para decidir o seu futuro. Dende o Concello negan a existencia de desavinzas, máis aló das discrepancias normais derivadas da xestión diaria. Confían na continuidade do tripartito. Esta fin de semana, o concelleiro de Deportes e Servizos Sociais de Outes, Antonio Caamaño, sorprendía anunciando que abría un período de reflexión para meditar o seu futuro político e a súa continuidade no goberno municipal. Mais aló do interese mediático ante unha posible crise de goberno, o alcalde quixo lanzar unha mensaxe de tranquilidade, aclarando que no Concello se sigue a traballar con total normalidade. Houve certa sorpresa, efectivamente, por esta nova que saleu en prensa o sábado pasado, onde, o concelleiro de Deportes e Servizos Sociais, Antonio Caamaño, indicaba que necesitaba un tempo de reflexión. Ante isto, tres cousas, non? Desde o noso punto de vista, dentro do goberno municipal, tranquilidade. En segundo lugar, respecto á decisión e á reflexión que tiña que facer o concelleiro Antonio Caamaño. E, en terceiro lugar, normalidade á hora de desenvolver o traballo. Nós seguimos traballando con total normalidade nas distintas áreas e seguimos levando adiante os proxectos e as iniciativas que temos planificadas, non? Dende a alcaldía descoñecen os motivos que levaron o seu socio de goberno a tomar esta decisión, posto que non existen desavinzas no seo do Executivo, máis aló das diferenzas propias que poden xurdir no día a día da xestión municipal. Polo momento, dende o Concello non tiveron ocasión de falar co edil socialista, posto que respectan a súa decisión e os tempos necesarios para reflexionar. Aínda así agardan que a situación se normalice de cara á próxima semana, cando poderán abordar os motivos e buscar solucións no caso de que existise algún problema para a boa marcha do goberno tripartito. Cando esa reflexión estea feita, será un momento de falar e de intercambiar con total normalidade e tratar, se houber algún problema de goberno, tratar de resolvelo, non? Esta é un pouco a idea. A nosa intención é que siga funcionando o goberno municipal de Outes con total normalidade. Ese é o noso sentir e o noso obxectivo. A Garda Civil detivo na Pobra, en colaboración coa Policía Local, un veciño da localidade acusado de varios delitos de roubo no interior de vehículos. Segundo informan fontes do propio Instituto Armado, os feitos transcenderon a raíz da denuncia presentada polo propietario dun dos vehículos afectados, o que lle aparecera esnaquizado unha das fiestras do seu turismo. A investigación deu como resultado a identificación plena do detido. Trátase dun vello coñecido das forzas da orde por feitos semellantes. Na maioría dos casos, o montante económico do roubado era de pouca consideración, sendo máis importantes os danos materiais producidos nos coches, xerando unha gran alarma entre a poboación. A criminalidade descendeu lixeiramente na provincia de Pontevedra no ano 2024. Son datos ofrecidos hoxe na Xunta Provincial de Seguridade celebrada na Subdelegación do Goberno en Pontevedra. No ámbito da Garda Civil, os delitos descenderon nun 1,8%, con 265 menos. Por tipoloxías, deuse un incremento importante da ciberdelincuencia, con 280 delitos máis, e tamén medraron os delitos de agresión sexual sen penetración, pasando dos 88 aos 104.
En canto á Policía Nacional, deuse un leve descenso. Foron só 22 delitos menos ao longo do 2024, cando se realizaron case 3.000 detencións. Aquí incrementaron a ciberdelincuencia nun 66% e as agresións sexuais, tanto con como sen penetración. As máis graves pasaron de 49 no 2023 a 59 no ano pasado. Por comisarías da nosa zona de influencia, na de Pontevedra, rexistráronse unha suba de delitos de máis dun 7%. A outra cara da moeda, a de Vilagarcía. Ali deuse unha baixada de infraccións dun 12,5%. Fronte, pois, a análise, na miña opinión, pois, en fin, catastrofistas e interesados, que responden a intereses moi distintos, pero bueno, el interés del terror y la furia lamentablemente existe en este país por parte de algúns, e tampouco vou insistir por parte de quen, porque creo que todo o mundo é consciente. A provincia de Pontevedra sigue sendo unha provincia segura, nunha comunidade autónoma segura, pois no ano 23 xa disminuíran en relación ao ano 22, a todos nos gustaría que os delitos fosen cero, pero o mundo real pois era un mundo de Alicia en el País de las Maravillas, o mundo no que vivimos, e o que temos que facer é ser capaces de entre todos, e cando digo entre todos falo de todas as administracións, todos os axentes sociais tamén, pois intentar axudar para que este número de delitos baixe. Recollen preto de 2.700 sinaturas para a cobertura íntegra das prazas de médico no Centro de Saúde de Aguiño. Os veciños entregaban esta mañá no rexistro do Concello de Ribeira as firmas recollidas durante as últimas semanas que lle foron remitidas á Xunta. Os veciños de Aguiño cambiaron hoxe o seu habitual lugar de concentración diante das portas do Centro de Saúde de Aguiño para trasladárense ao Concello. Aproveitaban así para entregar no rexistro as preto de 2.700 sinaturas recollidas nas últimas semanas para reclamarlle ao Sergas o mantemento das dúas prazas de médico. Son 2.600 firmas que viñemos a entregar hoxe. Dinos que sí, que luns van a vir 2 médicos, pero non é fijo. Mentras non teñamos un médico fijo que veña para ali, vamos a estar loitando igual, porque poden quitárnoslo. Se igual nos están pasando a mel pola boca e non la poden quitar. E non vamos a consentir eso. Vamos a loitar hasta as últimas consecuencias. E luns veñen 2. Eso sí non lo dixeron xa. Pero non sabemos se é fijo, é provisional. E mentras non veñan como teñen que vir, vamos a seguir loitando. Témolo claro. Viña un médico por 2 horas, por 4 horas, e iso, para Aguiño non é suficiente, que somos moitos os pacientes. Entón, nós o que queremos é que cubran esas 2 plazas para que nós esteamos ben atendidos e eles tamén estean máis relajados, porque enferman todos, os médicos collen baixas ca situación que están vivindo porque non son capaces a levala. Din que continuarán coas accións de protesta ata non ter unha resposta definitiva á súa reclamación. Ata teñen deseñado un calendario de movilizacións na que se inclúe unha concentración en Santiago diante da Consellería de Sanidade o venres 31 deste mes de xaneiro. Na concentración de hoxe tamén tomaron parte representantes do equipo de goberno, entre os que se atopaba tamén o propio alcalde, Luis Pérez Barral, que comparte as reclamacións realizadas polos veciños o consideralas xustas. Dende o goberno municipal seguimos tendendo llamán á Consellería de Sanidade para que se sente a falar co Concello de Ribeira, co Goberno Municipal, e poidamos chegar a solucións de cara aos problemas sanitarios que ten o noso Concello. Temos que lembrar que a parroquia de Aguiño agora mesmo está con falta de médicos, ten 2 prazas e estáse sustituindo unha delas, quitando un médico de aquí, do centro urbano de Ribeira, e neste centro de saúde faltan 5 médicos dos 14 que debería ter. Por tanto, non estamos solucionando un problema de maneira definitiva, senón que estamos trasladando un mal menor neste caso, non? Temos que tamén facer mención a que na parroquia de Palmeira posiblemente tamén nas próximas semanas se poida producir algún tipo de vacante da praza de facultativo que hai. Por tanto, dentro do Goberno Municipal xa estamos traballando, xa estamos instando a Consellería de Sanidade a que, no caso que se produzan vacantes baixas de longa duración, as cubran na súa totalidade.
E seguimos a falarlles de sanidade. O Servizo de Urxencias do Hospital do Barbanza incorpora a tecnoloxía necesaria para poder realizar análises de PCR para virus respiratorios como é o caso da gripe A, B, COVID e virus sincitial. O avance, que xa entrou en funcionamento pasado mes de decembro, permitirá obter resultados en menos de unha hora mediante unha proba altamente sensible e específica, o que representa unha mellora significativa en termos de rapidez e precisión, o non ter que enviar as mostras para a súa análise ao Clínico Universitario de Santiago. O cambio aporta tamén importantes beneficios tanto para pacientes como para os propios profesionais sanitarios, cunha maior axilidade na diagnose, permitindo así identificar de xeito máis eficiente a necesidade de illamento en pacientes con patoloxías respiratorias contaxiosas. Os gañadores do concurso austríaco Golden Note actuarán en febreiro en Santiago grazas ao Concello de Valga e ao Centro Superior de Música. Logo da publicidade ampliamos. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. O conselleiro do Mar, Alfonso Villares, achegouse esta mañá ata a lonxa de Testal, en Noia, para manter un encontro con representantes da confraría e analizar diferentes necesidades que ten o sector. No encontro, o titular de Mar puxo en valor a recuperación observada na produción, tanto en capturas como en facturación en 2024, despois das perdas sufridas o ano anterior a consecuencia da mortaldade de marisco polos temporais. O conselleiro do Mar, Alfonso Villares, visitou esta mañá Testal para manter un encontro co patrón maior, Santiago Cruz, e representantes da Confraría de Pescadores, e no que tomaron parte tamén membros do equipo de goberno, co alcalde á cabeza, Santiago Freire. Entre os temas a abordar nesa reunión atopábanse varios proxectos pendentes de realizar, como é o caso da reiterada actuación solicitada polo Pósito de dragaxe do Porto. Tanto aí no dique como nos pantaláns, porque as embarcacións quedan varadas cando queren faenar e ir á mañán ao mar, pois quedan varadas e os armadores, bueno, vense un pouco impotentes, non? Algúns teñenes que sacar para fora antes de ser o horario de traballo, non? Por iso é unha demanda xa de hai anos, que hai moita burocracia igual de costas do goberno estatal en este tema. Máis de 350.000 euros que temos que invertir para ese dragado, que están presupuestados dentro dos nosos presupostos, pero, bueno, faltanos o permiso en este caso de costas, non temos aínda o lugar idóneo que eles nos teñen que indicar para poder botar ese material. Xa o denunciamos fai esta semana, pero tamén a finales do ano pasado, e seguiremos insistindo, pero sobre todo que desde o Estado sepan que é unha demanda do sector. Necesitamos facer estes traballos para que realmente, en este caso, os problemas que acarrean a acumulación de material non existan. Pero esta non foi a única demanda realizada polo Pósito, que tamén lle pediu unha solución para as vacantes das mariscadoras a pé, ou a necesidade de buscarlle unha solución ao baleirado dos encoros. Temos aí 20 e tantas mariscadoras a pé que se jubilaron e hai outras tantas que queren entrar, que tuveron un 10 no baremo. Bueno, hai algo na consellería que vamos transmitir ao conselleiro para desatascar, vamos decir, ese tema, que poidan faenar esas 20 mariscadoras a pé que estuveron un ano no paro para coller puntos e pasaron un pouco canutas as súas familias, e nós queremos que se incorporen a entidade, que non é aumentar, senón é o mesmo número, non? E temos os bancos cheos de cría, a nos ven un inverno, vamos dicir, tranquilo, e esas mariscadoras que poidan traballar, non? E pois tamén llevamos transmitir ao conselleiro, aunque seamos un pouco pesados, o protocolo do embalse, non? En Beixamar que non solten tanta agua e que solten máis enchendo o mar e na pleamar, porque baixa menos a salinidade, non? Na reunión o conselleiro destacou o traballo que realiza o Pósito, poñendo como exemplo do que hai que facer. Eu creo que aquí se fai todo un ciclo completo, desde a produción, incluso tamén a hora de poder traballar axeitadamente os seus bancos productivos, e polo tanto creo que en ese sentido tamén casi animo a que o traballo que están a facer aquí, este exemplo, tamén seña un exemplo para moitas outras tamén cofradías de Galicia, que tamén o están facendo ben, pero desde logo que aquí en Noia é
é un moi bon exemplo. Neste sentido, Villares puxo en valor tamén a recuperación da produción durante o pasado ano 2024, despois da elevada mortaldade de marisco provocada pola baixa salinidade das augas a causa do episodio extraordinario de fortes choivas vivido no outono de 2023. E máis asuntos, Barrogoza xa do seu renovado pabillón na instalación deportiva acaban de mudar a cuberta. Un proxecto que contou cun orzamento duns 150.000 euros, dos que 38.000 foron a chega da Deputación e 60.000 do Fondo de Cooperación Local da Xunta. Nestes momentos, ademais, neste pabillón están a instalar 135 paneis solares, un sistema fotovoltaico que suporá un importante aforro enerxético. O pabillón de San Antoniño, en Barro, funciona xa a pleno rendemento logo das distintas melloras que se lle foron executando nos últimos meses. Unha das máis importantes foi o cambio da cuberta, un proxecto que contou cun orzamento duns 150.000 euros, dos que a Deputación achegou 38.000 e a Xunta, a través do Fondo de Cooperación Local, 60.000. Ten unha colaboración que ten a Consellería de Presidencia a través da Dirección Xeral de Administración Local cos concellos de Galicia a través de diversos programas, e este precisamente é para este programa, no que se lle deu a subvención de 60.000 euros ao Concello, pois foi para precisamente a eficiencia enerxética, non? Un cambio de cuberta, no que a Xunta aportou unha parte unha parte importante do custo deste cambio de cuberta. A pesar de que o Concello xa tiña uns cartos reservados para facer esa obra, esa aportación de 60.000 euros viñeron moi ben porque o Concello logo pudo facer outras actuacións de mellora do pabellón deportivo, que ademais de ser utilizado para todo tipo de actividades deportivas do Barro Club de Fútbol relacionado co fútbol sala, tamén é o pabellón deportivo do Colexio Murrival, que está aquí ao lado. Porque con estes fondos municipais o Concello puido acometer outras melloras en toda a instalación, como repintados ou a adecuación da zona de vestiarios. Con eses aforros que tuvo o Concello, grazas a esas subvencións basicamente da Xunta, pois podemos facerlle un mantemento integral, polo cal eu creo que queda xa en estado de revista para moito tempo. A isto hai que sumar outro proxecto que se está a executar nestes momentos, a instalación de máis de 130 paneis solares en riba desta nova cuberta e o cambio da caldeira por unha bomba de calor, unhas medidas que suporán un importante aforro enerxético. Tanto para a planta fotovoltaica, que xa está rematándose de instalar, como para cambiar a caldeira de gasoil, temos unha chega do INELGA da Xunta de Galicia do 80%, polo cal, aínda que o Concello tiña fondos reservados para facer actuacións en solitario, pois venos moi ben porque reservamos eses cartos para outras cousas. Na axenda do Goberno local xa hai novas melloras pendentes en instalacións deportivas. Avanzan que queren facer reformas no campo de fútbol do Outeiro e a construción dunha pista de pádel. Neste caso, o Concello quere botar man do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas da Deputación de Pontevedra. E o Concello de Pontevedra mellora o alumeado da Praza da Peregrina. A actuación contempla a sustitución de todas as luminarias da zona por tecnoloxía LED, ademais da instalación de dúas novas. A intervención complétase cun novo proxector que estará dirixido á zona central da praza. Que vai mellorar considerablemente a iluminación deste entorno tan representativo da cidade de Pontevedra, que esta operación consiste en sustituir as farolas a LED e aumentar dúas máis para darlle máis luminosidade, a máis de sustituir un proxector que había nunha das fachadas dos edificios para iluminar a zona central da plaza. Xa se intentara noutras ocasións, pero agora mesmo temos tecnoloxía que vai permitir que se poda facer isto con garantías. A intención é que a nova iluminación poida estar operativa a vindeira semana despois de realizar as probas precisas para facer os posibles axustes. A intervención conta cun orzamento de 16.800 euros e inclúese nos traballos que se están a realizar dentro do Concello pro mantemento e mellora dos espazos públicos. Neste sentido, xa se acometeron proxectos de cambio de iluminación a LED na zona sur da cidade. Tamén se está a intervir na zona do Burgo en Lérez. Ademais, o Concello ten previsto actuar na zona norte da cidade para facer tamén este cambio.
Intensa axenda da Deputación de Pontevedra na Feira Internacional de Madrid, en Fitur. O presidente presentou hoxe as actividades previstas para promocionar o destino turístico Rías Baixas. O programa xira arredor da presentación da campaña Cando Volves. Unha amplia variedade de eventos cun mismo fin: divulgar unha provincia extraordinaria como esta a que hai que vir e despois volver. É por iso que, en base a esta campaña, que considero que foi un acerto, pois vamos cas mellores das intencións e expectativas a unha das feiras máis internacionales de turismo como é Fitur, logo de estar tamén en Londres e todas as que poidamos asistir ao longo deste ano 25. Os principais actos previstos pola Deputación celebraránse por segundo ano consecutivo no stand que Turismo de Galicia ten nesta feira. A acción da Expedición Pontevedresa en Madrid comezará o mércores 22 ás 6:30 da tarde coa participación do presidente Luís López na presentación da Bienal de Arte de Pontevedra e acto seguido na proposta da Vía Mariana. Antes, os representantes do ente provincial estarán presentes na presentación da campaña da Xunta Galicia Tierra Acogedora, así como na estrea da campaña do Clúster de Turismo de Galicia, de Turexpo Galicia 2025 e da Mancomunidade do Salnés. Así mesmo, está prevista a participación de Luís López no programa Gente Viajera de Onda Cero e a visita ao stand de Fitur Screen cos responsables da Spain Film Commission, ademais do encontro aos postos das empresas da provincia. O xoves ás 12:30 no stand de Turismo de Galicia terá lugar o acto central da Axenda Provincial en Fitur coa presentación da campaña de turismo Rías Baixas Cando Volves. Nesta xornada está prevista tamén a asistencia ao acto de entrega dos distintivos ICTET e as presentacións dos xeosdestinos de Zatabeirós, centrada na tradición e gastronomía, e Condado Paradanta arredor da Lampreda. Os gañadores do concurso austríaco Golden Note actuarán en Santiago grazas ao Concello de Valga e ao Centro Superior de Música. Será no mes de febreiro e toda a veciñanza do municipio poderá asistir como público de balde. Este concurso é todo un fenómeno televisivo en Austria e adoitan facer galas en distintas partes do mundo, pero esta é a primeira vez que actúan en España. Golden Note, algo así como a nota de ouro, é todo un fenómeno de masas na televisión pública de Austria. Deste concurso saen os mellores músicos do país en disciplinas do máis variado. A zona deste programa é tal que acostuman facer actuacións por distintas partes do mundo. Agora, por primeira vez, chegan a España e fano da man do Concello de Valga e do Centro Superior de Música do municipio. Para nós creo que é un feito importantísimo, non? Que un Conservatorio Superior de Música, como todos sabemos, levamos 6 anos aquí funcionando xa ese conservatorio, pois que organice unha gala deste tipo é para sentirse satisfeitos e orgullosos, non? A gala vaise celebrar o 22 de febreiro no Auditorio de Galicia, en Santiago. Estará conducido por Leona König, unha das presentadoras máis populares de Austria. O evento contará con 5 gañadores de distintas edicións do concurso. Son 3 que son los ganadores, pero para poder hacer el concierto también mucho más atractivo, pues al final van a ser 5 que son ganadores de otros años. También todos son menores de 18 años, ¿vale? Y bueno, tenemos, van a haber 2 pianistas. Se va a tocar el concierto del primer movimiento, el concierto de Grieg, el primer movimiento del concierto de Beethoven de piano, arpista, oboe y violinista. Dende o Centro Superior de Música salientan o seguimento televisivo que ten este concurso e tamén o seu gran alcance internacional, con concertos e galas por todo o mundo. Agora tamén en España a través desta iniciativa de Valga. Y este concierto es la primera vez que se hace en España. Se ha hecho en Dubái, se va a hacer en Nueva York, se ha hecho en Mónaco, pero es la primera vez que viene a España, y todo esto está financiado también a la Xunta, por supuesto, Concello de Valga, pero también por la ORF de la televisión austríaca. Con vistas a que toda a veciñanza de Valga poida gozar deste espectáculo, o Concello repartirá entre todos aqueles que a soliciten entradas de balde. Ademais, fretará autobuses para viaxar ata Santiago. Ello, concretamente, no día de hoxe vai a sacar un bando anunciando, invitando a todos os veciños do noso Concello que queiran. O Concello pondrá
autobús gratis para desplazarse a todos aqueles que queiran ir. É dicir, que se o enchemos, pois enchémolo nós. Pro público xeral, as entradas terán un prezo duns 12 euros. A gala tamén vai ser retransmitida pola Televisión de Galicia. Pois así, coa Golden Note que chega a Galicia, rematamos por hoxe tamén por esta semana. A actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. O vindeiro luns, aquí estará puntual ás 9:30 a nosa compañeira Alba García con máis novas. Graciñas, como sempre, por estaren aí.